Queridos veciños e veciñas, chegamos a ese momento do ano que invita a mirar atrás con agradecemento, soñar con ilusión e poñer a vista no futuro. Este Nadal quero dirixirme a todos e todas vós para expresar os meus mellores desexos. 2024 foi un ano cargado de esforzo e de traballo, onde viron a luz importantes proxectos para este concello. Estou seguro de que 2025 traerá aínda máis proxectos que permitirá avanzar o Concello de Ribeira en positivo. Pero, sobre todo, como alcalde, quédome con que o traballo conxunto que facemos entre todos e todas permite superar calquera reto. O Nadal é tempo de reflexión, sen dúbida, pero tamén é un momento de felicidade. Por iso, quero desexarvos que pasedes estas festas coas persoas que máis queredes. Desexo que 2025 veña cargado de novas oportunidades e que nos permita avanzar e, sobre todo, compartir o orgullo de sermos galegos e galegas e de vivir neste maravilloso concello chamado Ribeira. Bo Nadal e venturoso 2025. Dende o Concello de Noia queremos desexarte a todas as veciñas e veciños unhas felices festas de Nadal 2024. Queremos convidalos a que visiten o noso Concello, que visiten o comercio local, que merquen no mesmo e que disfruten da decoración navideña instalada nas nosas rúas. Queremos facer extensivo esta felicitación a todos os veciños da Bisbarra, da nosa comarca. E tamén aquelas persoas que por distintos motivos non poden estar acompañados dos seus familiares ou que están pasando unha situación difícil, facer unha mención e mandarlle o noso agarimo. Desexarlles a todos unhas felices festas e feliz aninovo 2025. Bo Nadal. O Nadal é o momento de agradecer e compartir, de pasar tempo coa familia e cos amigos. Veciños e veciñas de Boiro, a Corporación Municipal e máis eu, queremos desexarvos unhas felices festas e un próspero ano novo. Dende o Concello de Boiro afrontamos este ano 2025 con moita ilusión e con moitos retos por cumprir, para seguir mellorando o noso pobo e a calidade de vida dos boirenses. Seguimos coa mente posta continuada pola modernización e o embelecemento do noso pobo, mellorando infraestructuras e especialmente os servicios. O Concello de Boiro é a vosa casa e todo o equipo de goberno estamos a vosa disposición para escoitar as vosas demandas e suxestións e seguir mellorando. Nestas datas tan sinaladas, quero dicirme a vos para trasladarvos os meus mellores desexos. Que o ano 2025 veña cheo de ilusión, de novos retos e desexos por cumplir. Felices festas. Moi boas a todas e a todos. Dende o Concello de Outes e dende a súa Corporación Municipal queremos desexarvos unhas felices festas e un próspero ano 2025. Que o ano que ven viña cargado de proxectos, de iniciativas, de felicidade, en definitiva que poidamos cumplir todas e todos, tamén en conxunto o noso Concello, os seus obxectivos que van a redundar nunha mellor calidade de vida para todos os veciños e veciñas. E quero tamén mandar un saúdo especial a todos os veciños e veciñas de Outes que nos están vendo dende outros países ou que están embarcados, que non poden pasar estas festas con nós. Tamén desexarlles unhas felices festas e un ventureiro ano 2025. Como alcalde da Pobra do Caramiñal, xunto aos meus compañeiros de corporación, quero vos enviar unha mensaxe positiva.
O novo ano é un libro aberto aínda por descubrir. Enchámolo de vos proxectos e fagamos realidade os nosos mellores sonos. Sóbranos forzas para seguir traballando e así mellorar o futuro da nosa vila. Mentras tanto, celebrade a fortuna de poder compartir estas datas cos vosos seres máis queridos, recordade con cariño as ausencias e afrontemos xuntos os vindeiros meses con ilusión, gañas e desexos de superación. Feliz Nadal e próspero ano 2025 para todas e todos os pobrenses. Ano máis, estamos ás portas do Nadal e quero que este ano especialmente as celebredes con moita alegría, que disfrutedes cada día, de cada visita, de cada persona que vos rodea. Sempre hai un motivo para sorrir. Entonces, eu desexo-vos que neste Nadal o pasedes super ben ca familia, cos amigos e con aqueles que non están sempre con vos sin reproches e con moito cariño e alegría. Bo Nadal. E logo, inmediatamente, xa estamos en fin de ano e recibindo o 2025. E vamoslle pedir que sea bo con nós, que sea bo con todos e que cumpla aqueles desexos que temos cada un de nós. Moita sorte, moita saúde para o 2025. Bo Nadal e bo Ano Novo. É un prazer para min dirixirme un ano máis a todos os veciños e veciñas de Rianxo con motivo destas festas do Nadal, unhas festas que a todos nos sirven para pasar un poquinho máis de tempo do habitual coas nosas familias, cos nosos amigos, para disfrutar da casa, do ambiente familiar, efectivamente, pero tamén nos sirven para botar a vista cara atrás e tamén para poñer o foco no que está por vir, no vindeiro ano 2025. Para nós, este ano foi un ano moi intenso de traballo, co desenvolvemento de proxectos moi importantes no que ten que ver con obras e servicios, pero tamén en outros eidos, como por exemplo en servicios sociais, coa posta en funcionamento de novos servicios, como o Plan Madruga, como o Servicio de Atención Temperá e outros que poderíamos citar, non? Co mesmo ímpetu, co mesmo traballo, vamos a afrontar o ano 2025, que virá cheo de novos retos, que estamos dispostos a afrontar e superar tamén co mesmo talante dialogante e coa mesma vontade de escoita a todos os veciños que vimos demostrando ata o de agora. Estou convencido de que será o ano no que os pasos que fomos dando durante o ano 24 se verán materializados e seguiremos sumando servicios, seguiremos sumando obras e novos investimentos para este Concello e poñeremos xa un ritmo de recuperación que é o que corresponde despois de todo o traballo que levamos feito ata a data. Espero que para todos e para todas os veciños sea un ano de éxitos, de alegrías e, sobre todo, de moita saúde e, como dixen, que disfrutedes destas datas na compañía dos vosos familiares e dos vosos amigos. O 2024 vai rematando e a nos toca nos facer balance deste ano no que seguimos traballando por cumprir cos compromisos adquiridos con toda a veciñanza. Cando chegamos ao goberno, falábamos da importancia que tiña vivir aquí e poder vivir aquí, en esa senda en a que tentamos encauzar os nosos pasos. Fixémolo este ano facilitando a conciliación de todas as familias, instaurando o programa Madrugadores nos 3 colexios de educación infantil e primaria que temos no noso concello e ampliando tamén o servicio dos campamentos Concilia, tanto de verán como de Nadal. Cremos que alá onde se axude a conciliación familiar
poderemos ter unhas mellores condicións de vida, e máis doado nos será poder afincarnos neste noso pobo que tanto queremos. Cremos tamén na importancia de coidar das persoas que a nos coidan e así instauramos importantes melloras nas condicións de traballo das traballadoras da axuda no fogar. Recentemente adquirimos numerosas axudas para a mobilidade como camas médicas ou grúas ortopédicas e distintos materiais ortopédicos para mellorar o posto de traballo das persoas coidadoras, o que foi sempre un dos nosos obxectivos principais. E, ademais, non podemos esquecer tampouco o compromiso firme que temos no coidado do noso medio ambiente. Así, este ano fixemos importantísimas melloras no saneamento, especialmente naqueles puntos que teñen influencia directa nos nosos bancos marisqueiros. Vimos de pechar, agora mesmo estes últimos días, unha obra enormemente demandada tanto polo colectivo do mar como pola propia veciñanza, que foi o saneamento da zona da Jardiña, unha zona pequeniña, pero que ten un impacto directo nun dos principais bancos marisqueiros do noso concello. Seguimos traballando nesa vía e seguiremos este ano 2025 que vai entrar. Pola nosa parte, quédanos desexarvos a toda a veciñanza bo Nadal, boas festas e ventureiro ano 2025.